Cada año 2025. Festas de Pedra Furada. Pedra Furada. Os días 19, 20 e 21 de abril de 2025. Sábado 19, véspera da festa. O son das primeiras bombas de Palenque e vos decir que arranca a festa. A partir das 22:30 horas, espectacular verbena no campo de fútbol, coa orquesta Capitol no campo de fútbol. E a continuación, a festa para os máis trouleiros, coa disco móvil CDC. Domingo 20, na honra a Jesucristo Nazareno. Amanhã, disparo das bombas que anuncian o começo do dia. Dianas e alvoradas polo povo, con grupos de gaiteiros trecola e os pequenos do Barbancha. Repito, grupos de gaiteiros trecola e os pequenos do Barbancha. Às 13 horas, missa solene na capela de Pedra Furada. E o remate, procesión. Sesión vermú con pinchos populares, amenizada polos gaiteiros e o trío La Noche. Chegada a noite, volve a troula. A partir das 22:30 horas, a bailar na capela de Pedra Furada, co trío La Noche. Lunes 21, na honra a Nosa Señora de Pedra Furada. O estouro dunha boa traca de foguetes din que dá comezo o día grande das festas. Dianas e alboradas, coa centenaria banda de música de Caamaño e o grupo de gaiteiros Canlevo de Camboyo. Canlevo de Camboyo. Às 10 horas e 11 horas, missas rezadas na capela. Às 13 horas, missa solene na honra da Nosa Señora de Pedra Furada, seguida de tradicional procesión. Sesión vermú, cunha gran churrascada. Cunha gran churrascada de balde, amenizada pola banda de música
os gaiteiros e a Charanja 1009, banda de música. Os gaiteiros e a Charanja 1009. É como todo o bo remata, por suposto, xa a entrada a noitinha 21 bombas de palanque. 21 bombas de palanque. Porán fin ás festas. Nota! O sábado a verbena será no campo de fútbol. As sesións vermú, misas e verbena do domingo será na capela de Pedraforada. Pois espero que non me quededes con ninguna duda sobre o que acabo de decir neste vídeo. Espero que se disfrute da festa, do ambiente, das orquestas, dos representantes e todo. Espero que non haya ninguna duda sobre este comunicado. Moitas grazas por dedicar uns minutos a mirar este vídeo. E todos eses asistentes que asistan á festa, á churrascada, á misa, etc., que pasen un bo día e unhas felices festas.